e benvidos a todos a este acto de celebración da 36ª edición do concurso escolar da Constitución Española. Seguindo a liña marcada pola subdelegación do Goberno de dar visibilidade ao gran traballo educativo levado a cabo polas escolas de música de toda a provincia, hoxe imos dar comezo ao acto coa actuación da agrupación musical de Santádega de Coles.
A secretaria do xurado calificador dos traballos presentados a concurso vai facer a lectura da acta. Ten a palabra dona Concepción Otero Paz. Acta del jurado calificador de los trabajos presentados en el concurso convocado con motivo de la conmemoración de la Constitución 2019. El jurado calificador de los trabajos presentados a la 37ª edición del concurso conmemorativo de la Constitución española, que este año tiene como lema Título preliminar, artículos 1 y 2, se constituyó bajo la presidencia del señor subdelegado del Gobierno, don Emilio González Afonso, siendo su vicepresidente don Manuel Arias Carral, secretario general de la subdelegación del Gobierno, y actuando como vocales don Alfonso Pérez Avellás, diputado de las Cortes Generales, don Miguel Ángel Viso Diéguez, senador de las Cortes Generales, don Mario González Sánchez, concejal de Cultura del Ayuntamiento de Ourense, don José Fernández Fernández, inspector de Educación, don César Taboada Varela, de la Escuela de Arte Superior de Diseño Antonio Failde, y doña Concepción Otero Paz, secretaria. De acuerdo con las bases del concurso y tras una amplia deliberación y análisis de los trabajos presentados, el jurado acordó por unanimidad que los premiados sean alumnos de educación infantil y primaria premiados con un ejemplar de la Constitución y un obsequio. Erea Siota López, del CEI Plurilingüe Os Blancos. Entrega el premio don Emilio González Afonso, su delegado de Gobierno. Xiana Arrojo Vieira, del CEI Plurilingüe Os Blancos. Entrega el premio don Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense. Daniela Losada Romero, del Colegio Plurilingüe Santa Teresa de Jesús Carmelitas de Ourense. Entrega el premio don Manuel Baltar Blanco, presidente de la Diputación. Lucía Lamas Cid, del Colegio Plurilingüe La Purísima de Ourense. Entrega el premio don Antonio Piña Alonso, presidente de la Audiencia Provincial. Mateo Domínguez Fernández, del Colegio Plurilingüe La Purísima de Ourense. Entrega el premio don Celso Delgado Arce, diputado de las Cortes Generales. Lucía Cougil González, del Colegio Plurilingüe La Purísima de Ourense. Entrega el premio doña Noela Blanco Rodríguez, diputada del Parlamento de Galicia. Sofía Gil Rodríguez, del Colegio Plurilingüe de Santa María Maristas de Ourense. Entrega el premio doña Marina Ortega Otero, diputada de las Cortes Generales.
Yasmín Benaicha Side Hernández, del CEIP Plurilingües Blancos. Entrega el premio doña Belén Vázquez Blanco, diputada de las Cortes Generales. Gisela Malaca Alvarado Benchey, del CEIP Aponte de Ourense. Entrega el premio don Adolfo Pérez Abellás, diputado de las Cortes Generales. Paula Requejo Enfuilu, del CEIP Aponte de Ourense. Entrega el premio doña María del Carmen Leite Coello, senadora de las Cortes Generales. Uxía López Sánchez, del CEIP Aponte de Ourense. Entrega el premio don Juan Carlos Francisco Rivera, senador de las Cortes Generales. Iker Fernández Seco, del CEIP Julio Gurriarán Canalejas de Obarco. Entrega el premio don Francisco José Fernández Pérez, senador de las Cortes Generales. Norberto Fernández Ferreiro, del Colegio Plurilingüe Santa María Maristas de Ourense. Entrega el premio don Miguel Ángel Viso Diéguez, senador de las Cortes Generales. Victoria Nuibó Gómez, del Colegio Padre Feijó Zorelle de Ourense. Entrega el premio don Leonardo Álvarez Pérez, juez decano. Silvia Iglesias Silva, del Colegio Padre Feijó Zorelle de Ourense. Entrega el premio don Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense. Lucía Álvarez Cañedo, del Colegio Padre Feijó Zorelle de Ourense. Entrega el premio don Manuel Baltar Blanco, presidente de la Diputación. Adrián Garrido Pérez, del Colegio Padre Feijó Zorelle de Ourense. Entrega el premio don Antonio Piña Alonso, presidente de la Audiencia Provincial. Mario dos Santos Durán, del Colegio Plurilingüe Santa Teresa de Jesús Carmelitas de Ourense. Entrega el premio don Celso Delgado Arce, diputado de las Cortes Generales. Naya Menor Ferreira, del Colegio Plurilingüe Santa Teresa de Jesús Carmelitas de Ourense. Entrega el premio doña Noela Blanco Rodríguez, diputada del Parlamento de Galicia. Noa Fernández Salinas, del Colegio Plurilingüe Santa Teresa de Jesús Carmelitas de Ourense. Entrega el premio don Emilio González Afonso, su delegado de Gobierno.
Alumnos de educación secundaria obligatoria, bachillerato y formación profesional premiados con un viaje a Madrid, durante el cual visitarán el Congreso y el Senado. Ana Ruiz Arias, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora de Obarco de Valdeorras. Entrega el premio don Manuel Arias Carral, secretario general de la Subdelegación de Gobierno y vicepresidente del jurado. Alexandra Pastor Rúa, del Colegio Plurilingüe Santo Ángel de Ourense. Entrega el premio don Adolfo Pérez Abellás, diputado de las Cortes Generales y vocal del jurado. Aroa Barreiros Rodríguez, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don Miguel Ángel Viso Dieguez, senador de las Cortes Generales y vocal del jurado. Maite Quintana Vallejo, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don Mario González Sánchez, concejal de Educación y vocal del jurado. David Vázquez Gómez, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don José Fernández Fernández, inspector de Educación y vocal del jurado. Eugenia Méndez Lorenzo, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don César Taboada Varela, de la Escuela de Arte Superior de Diseño Antonio Failde y vocal del jurado. Pablo Ferreiro Rodríguez, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don Emilio Rial País, en representación de Coren. David Córcova Ruiz, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don José Antonio Barcia Rodríguez, en representación de Naturgy. Mencía Anta Pereira, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio don Francisco Novoa Rodríguez, en representación de Academia Postal. Gabriel Gallego Salgado, del Colegio Plurilingüe Divina Pastora Franciscanas de Ourense. Entrega el premio
doña Marina Ortega Otero, diputada de las Cortes Generales. Cecilia González López, del Colegio Plurilingüe Santa María Maristas de Ourense. Entrega el premio doña Ana Belén Vázquez Blanco, diputada de las Cortes Generales. Ángel Martínez Serrano, del Colegio Plurilingüe Santa María Maristas de Ourense. Entrega el premio don Francisco José Fernández Pérez, senador de las Cortes Generales. Lucía Vázquez Fernández, del Colegio Plurilingüe Sagrado Corazón de Ocarballiño. Entrega el premio doña María del Carmen Leite Coello, senadora de las Cortes Generales. Sara Soto Pardo, del Colegio Plurilingüe Sagrado Corazón de Ocarballiño. Entrega el premio don Juan Carlos Francisco Rivera, senador de las Cortes Generales. Marcos González Pedrouzo, del Colegio Plurilingüe Sagrado Corazón de Ocarballiño. Entrega el premio don Leonardo Álvarez Pérez, juez decano. Silvia Feijóo Martínez, del Colegio Plurilingüe María Inmaculada de Berín. Entrega el premio don Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense. Lorena Fernández Rodríguez, del Colegio Plurilingüe Sagrado Corazón de Celanova. Entrega el premio don Manuel Baltar Blanco, presidente de la Diputación. Jaime Godás de Yarripa, del IES número 1 de Ocarballiño. Entrega el premio don Antonio Piña Alonso, presidente de la Audiencia Provincial. Alicia Reventís Míguez, del Colegio Padre Feijóo Zorelle de Ourense. Entrega el premio don Manuel Arias Carral, secretario general de la Subdelegación y vicepresidente del jurado. Daniela Muñoz Sánchez, del Colegio Padre Feijóo Zorelle de Ourense. Entrega el premio don Emilio González Afonso, su delegado de Gobierno y presidente del jurado. Seguidamente, o secretario xeral dará lectura das distincións outorgadas pola Subdelegación do Goberno. Ten a palabra don Manuel Arias Carral. A Subdelegación do Goberno en Ourense
quere distinguir a actividade extraordinaria de colectivos e persoas relacionadas con ela nas súas funcións de interese público e social. Así, neste acto, faise entrega de 4 distincións especiais. A don José Luis Castro Antonio, magistrado xuíz central de menores e de vixiancia penitenciaria da Audiencia Nacional. Do seu xulgado dependen os miles de penados por la Audiencia Nacional, tales como terroristas, narcotraficantes, membros de bandas organizadas, sendo un dos máis cualificados expertos no fenómeno do terrorismo yihadista. As súas resolucións son moi trascendentes no ámbito político-social, contribuindo de forma importante á seguridade da cidadanía. José Luis Castro naceu en Ourense e exerce de ourensán e galego alá onde se atope, aproveitando a máis mínima oportunidade para estar en Ourense e impartir conferencias ou cursos relacionados ca súa competencia. Este enorme coñecemento e experiencia tamén o pon ao dispor dos estudantes da Facultade de Dereito de Ourense, ofrecéndose a tutelar os alumnos que fan o período de formación en prácticas na subdelegación do Goberno, culminando o último período das mesmas na Audiencia Nacional. A subdelegación do Goberno quere destacar e agradecer ao magistrado xuíz don José Luis Castro Antonio a extraordinaria labor que leva a cabo no seu ámbito e que repercute de forma directa na convivencia social e a colaboración coa subdelegación do Goberno e a Facultade de Dereito de Ourense na formación dos estudantes ourensáns, dándolles a oportunidade de adquirir coñecementos e experiencia na Audiencia Nacional. Entrega a distinción don Emilio González Afonso, subdelegado do Goberno en Ourense, recolle don José Luis Castro Antonio. A seguinte distinción é para a Asociación Ledicia Cativa. A Asociación Ledicia Cativa é unha ONG galega que acolle temporalmente nos períodos vacacionais os menores da rexión rusa de Briansk, da cidade e comarca de Novosibirsk, unha das máis afectadas pola radiación da explosión da central nuclear de Chernóbil. Levan realizando esta actividade en Galicia dende o ano 1996 e dende o ano 2002 en Ourense, acollendo cada ano a máis de 30 nenas e nenos procedentes dos orfanatos rusos das rexións de Tula e Tiumen, tramitando a súa entrada e o seu retorno no Servizo de Estranxería da Subdelegación do Goberno. Todos os anos promoven o acollemento destes menores en fogares galegos que, con 2 meses de clima e alimentación saudable, aumenta a súa esperanza de vida como mínimo 2 anos. Según datos do Instituto Independente da Seguridade Radiolóxica Belraz de Bielorrusia, nun só verán, os nenos acollidos a este programa poden reducir as consecuencias da radioactividade na súa saúde dun 30 a un 40%, además de ir cargados de defensas para afrontar o inverno. As familias de acollida contribúen a todos os gastos que conleva o acollemento, como os billetes de avión, seguros, transporte, estancia e alimentación dos menores. Por esta gran labor humanitaria en favor dos nenos orfos rusos afectados pola radioactividade, a subdelegación do Goberno quere distinguir a Asociación Ledicia Cativa. Entrega a distinción don Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense. Recolle don José Manuel Borrajo González, presidente da Asociación Ledicia Cativa. A seguinte distinción é para don Manuel Javier Novo Coldefors, coronel e xefe da Comandancia da Garda Civil de Ourense, en recoñecemento á súa excelente traxectoria profesional como xefe da Comandancia da Garda Civil en Ourense dende o ano 2011 en que tomou posesión,
poñendo de manifesto unha gran dedicación, profesionalidade e eficacia no desempeño da súa función, contribuindo desta forma á reducción dos delictos e á maior seguridade cidadana na provincia de Ourense. A subdelegación do Goberno quere agradecer a súa traxectoria desenvolvida en Ourense, ao mesmo tempo que felicitalo por o seu ascenso a coronel, desexándolle, como estamos seguros, moita sorte e éxito no seu novo destino. Entrega don Manuel Baltar Blanco, presidente da Diputación Provincial de Ourense, recolle a mención o coronel don Manuel Javier Novo Caldefós. A seguinte distinción é para don Ángel Rafael Rodríguez García, capitán da Garda Civil e xefe do subsector de tráfico en Ourense. Pola súa entrega e profesionalidade como xefe do subsector de tráfico de Ourense, no que debe destacarse o seu traballo extraordinario na coordinación da seguridade vial na provincia, contribuindo á reducción dos accidentes de tráfico e intervindo de forma directa, decisiva e valente con ocasión dos incendios forestais que tanto afectan á seguridade e á integridade dos condutores que circulan neses momentos. A subdelegación do Goberno quere agradecer ao capitán don Ángel Rafael Rodríguez García o excelente traballo levado a cabo en Ourense como xefe do subsector de tráfico e desexarlle un feliz retorno á súa terra, Murcia. Entrega don Antonio Piña Alonso, presidente da Audiencia Provincial de Ourense, recolle o capitán xefe do subsector de tráfico, don Ángel Rafael Rodríguez García. Prégase ás autoridades que tomen os seus asientos. Gracias. Ten a palabra o subdelegado do Goberno, don Emilio González Afonso. Buenos días, autoridades civís, militares e eclesiásticas, señoras e señores presentes neste día. Quixera iniciar esta intervención dándolles a benvida a este acto expresando a honra que supón para min presidir un ano máis como subdelegado do Goberno en Ourense esta xornada. Hoxe conmemoramos o 41 aniversario da Constitución de 1978, ano no que a sociedade española expresou a súa vontade de abrir unha nova etapa, de vivir baixo un sistema democrático, decidindo ser libre e camiñando rumbo a un cambio político de maneira pacífica. Así mesmo, con esta conmemoración estamos celebrando o progreso do noso país, pois baixo o seu amparo púidose desenvolver o Estado das Autonomías, a integración na Unión Europea e unha estrutura legal e institucional que aportou a España a estabilidade necesaria para percorrer o camiño da democracia, do progreso social e da convivencia. O proxecto colectivo no que se convertiu a Constitución española permitiu transformar o noso país nun Estado social e democrático de dereito, que establecía a igualdade dos españois ante a lei, que protexía os seus dereitos fundamentais, que consagraba a liberdade, a xusticia e o pluralismo político, e que recoñece as nacionalidades e as distintas rexións de España e o dereito á autonomía
e a solidaridade entre elas. O título preliminar, os artigos 1 e 2 sobre os que versaba nesta edición o tema do concurso escolar, constitúen o pórtico de entrada á nosa Carta Magna, posto que, ao igual que os pórticos das catedrais, permiten anticipar o que se poderá coñecer no seu interior. Neles sintetízanse as principales pinceladas do dereito constitucional español vixente. Debemos sentirnos afortunados de poder gozar destes traballos nos que as nenas e os nenos reflectiron coa súa propia identidade e significado os valores que sustentan o noso ordenamento xurídico e constitucional. A imaxe dun dos traballos representando todas as bandeiras autonómicas unidas formando España resume perfectamente o sentir dos cativos que participaron no concurso. Sen embargo, as ameazas a este gran edificio que é a nosa democracia xorden coas fendas que provocan os discursos anacrónicos, que só pretenden erguer muros insolidarios. Na actualidade, os momentos de incerteza e situacións de tensión que estamos a vivir xeran na sociedade un clima de desconfianza. Pero isto non debe darnos pé á mitificación do texto constitucional, considerando-o intocable, inmutable e inmillorable. Debemos saber transmitir ás xeracións máis novas o espírito de consenso e concordia que impregnou a Constitución, así como a política democrática baseada no respeto aos demais, as diferentes sensibilidades que se perfilan no marco constitucional. Só así poderemos seguir construindo unha sociedade plural e dinámica. Por iso, quero agradecer á comunidade educativa a súa implicación neste xa tradicional concurso que leva celebrando durante 36 edicións a subdelegación do Goberno en Ourense. É necesario amosarlle aos máis novos a riqueza e a importancia dos preceptos que recolle a Constitución. Pero tamén debemos incorporar e implicar aqueles que naceron despois de decembro de 1960 que non puideron votar a súa Carta Magna no avance da mesma mediante novos acordos que dean lugar a reformas adaptadas á realidade da España do século XXI, pois ningunha democracia se desenvolveu con inmobilismo. Unha sociedade moderna como é a nosa debe volver a atopar o valor da palabra que imperou no ano 1978. O presente bríndanos unha oportunidade de cambio onde o instrumento máis revolucionario quizás sexa a serenidade. Calidade que deberíamos cultivar máis para atopar espazos de consenso e concordia, respetando a pluralidade e a diversidade, esquecendo as posturas inflexibles e os argumentos dominantes. Deberíase iniciar unha apertura constitucional partindo dos principios de unidade e de cohesión social, facendo do diálogo e da cultura do pacto un marco de convivencia nunha sociedade plural que evite a confrontación e que participe na busca de solucións pactadas dentro do respeto constitucional. Fronte aos desafíos que nos depara o presente e o futuro, é preciso camiñar novamente xuntos na mesma dirección, tendo vixentes os principios constitucionais sobre os que se fundamenta o progreso común do noso país. Os cambios deben ser obra de todos e para todos, polo que debemos continuar traballando para ofrecer respostas máis eficaces frente aos asuntos que reclaman esforzo e compromiso. Debemos chegar a acordos que dean lugar a unha Carta Magna que siga avanzando na conquista de dereitos, na igualdade real e efectiva entre mulleres e homes, na erradicación da violencia de xénero,
que apuntale o estado do benestar mantendo unha educación e unha sanidade de calidade e que consagre o dereito dos nosos nenos e das nosas nenas o nacemento non só nos hospitais de referencia, senón tamén nos hospitais comarcais, dándolle ás zonas do interior e do rural mecanismos para evitar o despoboamento, que tanto afecta a nosa provincia, que recoñeza a diversidade, que culmine o estado das autonomías incorporando unha perspectiva moderna que asine claramente competencias aos municipios e ás comunidades autónomas e que defina o papel das diputacións, que atenda ao medio ambiente e á transición ecolóxica permitindo mitigar a ameaza do cambio climático. Dende a transición, a sociedade española atopou colectivamente o camiño no que a Constitución nos brinda a capacidade de afrontar todos os retos que teña por diante. A España que vemos hoxe é reflexo dun país aberto, plural, próspero e moderno, logros que se acadaron co esforzo de toda a sociedade e dos cales nos debemos sentir orgullosos. Parabéns a todos os premiados. Invítovos a continuar contribuindo todos xuntos á mellora da nosa provincia, da nosa comunidade e do noso país. Grazas tamén aos patrocinados, aos condecorados, a banda xuvenil do Concello de Coles e ao personal da subdelegación do Goberno. Sen a súa colaboración non sería posible levar a cabo a celebración deste acto. Moitas grazas e feliz Día da Constitución. Viva a Constitución, viva España, viva Galicia. Rematamos o acto coa interpretación dos himnos de Galicia e de España a cargo da agrupación musical Santádega de Coles. Agradecerlle a súa magnífica interpretación, agradecer asimismo a asistencia de todos vostedes, agardamos que fose do seu agrado, e convidámolos ao acto do próximo ano. Lembrámoslle que ao rematar faremos unha foto de familia cos nenos e autoridades. Gracias.